Alberto Núñez Feijóo busca converter a Galicia na primeira comunidade autónoma que conceda ás familias con 2 fillos e as monoparentais os mesmos beneficios no IRPF que teñen a día de hoxe as familias numerosas. Esta equiparación traducirase nunha deducción de 250 euros no tramo autonómico da cota íntegra do imposto da renda. Estamos chegando a moitísimas familias en Galicia. Aquelas que teñen un fillo, unha familia monoparental, ou aquelas que teñen 2 fillos, terán o mesmo tratamento fiscal que unha familia numerosa. Esta medida complementarase con outra iniciativa. O Partido Popular anunciou hoxe que duplicará a desgravación no imposto da renda ás familias numerosas. Para o terceiro e sucesivos fillos van a duplicar o beneficio fiscal no imposto da renta ás persoas físicas. Neste acto celebrado esta mañá en Poio, Alberto Núñez Feijóo quiso facer un repaso das medidas implantadas nos últimos anos dirixidas ás familias galegas. Pasar de 14.000 a 61.000 dependentes, pasar de 12.000 a 25.000 plazas en guarderías infantís, acreditar a gratuidade dos segundo e sucesivos fillos nas escolas infantís en toda Galicia, triplicar o número de plazas de centro de día, 6.000 plazas máis en maiores. Penso que mereceu a pena todos estes anos. E non pensedes que eso estamos pagando con deuda pública, non. Galicia é a comunidade autónoma que menos incrementou a deuda pública nos últimos 10 anos. Entre os obxectivos que os populares enmarcan de cara á vindeira legislatura destaca o de rematar cun ratio de cobertura de prazas públicas en escolas infantís do 66%, o dobre do que recomenda a Unión Europea. Por último, Feijóo quiso centrarse tamén nas persoas maiores e propuso a posta en marcha dunha estratexia de atención á soidade.